Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un videopodcast de tecido en galego e hoxe en directo porque fago un aniño xa facendo estes vídeos. Neste vídeo non che vou a ensinar a calcetar, eu veño aquí a esbardallar do que me gusta, veño a presumir do que teño feito, veño a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. E aparte hoxe tamén teño a posibilidade de falar con vos e nada, a ver que sai disto. Vale, desde que estou falando, estou me vendo na pantalla tal cual como sale en YouTube, hai bastante retraso por o que estou observando. Así que o que vou facer, se non vos parece... Non se me escoita. Ui, espérate. Aquí salenme os niveis de que sí que se está escoitando. Vale, gracias. Vale, perdín o fío do que estaba dicindo. Como hai bastante retraso, o que vou facer é facer como se fora un episodio máis ou menos normal, pero vou facer pausas para que poidades escribir e eu poida contestarvos o que vos vou comentando. Vale, entón, pois nada, estrutura básica de podcast, non vai haber os detalles porque eso sí que facelo en directo complícaseme a vida, pero sí vou intentar dicírvolos porque unha vez máis eu aquí non me preparo nada e veño na máis ca libreta que vos ensino que ten únicamente os cousas que vou falar. Acabamos de facer un spoiler tremendo. Nada, vale, rematados. O xersei gratuito de Isabel Kramer, On the Beach, que ten unha manga super curiosa que nunca me acordo como se chama, e que eu pensei que xa tiña rematadas as hebras, porque rematei as hebras de todo, e non rematei as hebras desto. Iba para bloquealo e están as hebras sen rematar. Isto era un novelo de Katia Infinity Fair Cotton. Non vedes como non preparo as cousas, non me acordan. E nada, xoguei, claro, é un novelo que vai cambiando de cor gradualmente. Entón, nas zonas nas que había menos puntos, estas que eran de ida e volta, é máis ancha a tira, e no que se vai tendo máis puntos, faise máis estreita. Aquí, que se separaban mangas, volve a facerse un pouquiño máis ancha. Para que as mangas me quedaran simétricas, pois fun facendo boliñas de cada cor e facer as dúas ao mesmo tempo con esas boliñas. Tamén, para evitar que isto quedaran, iban quedar o doble de anchas, entón creo que visualmente esta diferencia entre o ancho do corpo e o ancho das raias da manga non queda tan mal como iba a quedar 12 centímetros dunha cor. Eu creo que, e aparte así quedan simétricas, que non é unha cousa que me moleste moito que non quedaran simétricos, pero sí que me parece que queda moi bonito. Vale, desto quería dicir algo máis. Sí, eso que eu pensei que lle tiña rematadas as hebras, pero non as rematara. É que ten simplemente ao final do pescozo recolles puntos e xa pechas na seguinte volta simplemente para evitar que isto se abra de todo, porque é un pescozo super aberto. Bueno, probar por riba da... un pouco de calor hoxe, pero é un pescozo moi aberto e aparte isto é algodón, isto vai tirar por todos lados. Entón, o ter ese rematiño ao largo do pescozo en V vai no manter un pouquiño máis no sitio. É moi bonito, fixeno cunha agulla que quedara un pouquiño aireadiño para que fora máis fresco. E nada, agora terei que rematar as hebras, que como fun facendo boliñas de cada cor van ser 40.000 hebras que rematar, e eu na miña cabeza xo tiña rematado, pero non. A veces a cabeza xoga nos malas pasadas. Podo vos dicir algo máis do patrón seguramente. Katia Cotton Infinity, usei 5 mm de Chiagu e eso é On the Beach de Isabel Kramer.
Empecé no 25 de xuño e acabei no 16 de xullo. É o que teño apuntado no outro lado da libreta. Bueno, gustan moito os deseños de Isabel Kramer, son moi... non quería usar a palabra sinxelos, pero sí, son sobrios, son clásicos, superpoñibles. Non sei, vos que pensades de Isabel Kramer, se vos gustan os seus deseños ou non. Xa me iredes dicindo. E nada, mentimos e dixenvos que iba punxen na imaxe do inicio que iba a facer un café. Non, ao final fixen un chai latte. Que o café a esta hora eu son desas as que o café non lle afecta, nin pa ben nin pa mal, que cando necesito despertar xa non sei nin que facer. Vale, moi ben, gracias Esme. Vale, seguinte que teño rematado, este que vou literalmente nas miñas agullas. Empecei no o 4 de xullo e acabei no o 2 de agosto. Antes rematei as últimas hebras que me quedaban sen cortar. Isto é o vestido de Tori Yu, se chama The City, e é no mesmo patrón. Ben, o patrón para deixalo como a esta altura é que quede de top, ou esta opción. Estou indo ao revés porque non estou acostumbrada en verme, sempre o gravo en espello e non estou en espello agora mismo. Fixen a versión longa de vestido. Isto é todo un novelo. Ao final rematei, non sei. Este é un novelo de Ma dejas tejerlo e o asubío, que son uns 200 gramos ou 200 e algo, son 1000 metros. 1000 metros de algodón fingering que vai cambiando ao longo do novelo. Que vai normalmente este tipo de novelos de algodón o que fan é empezar con 4 hebras da mesma cor e ir quitando e metendo doutra. Entón aquí xa ten unha hebra branca, ten 2 hebras brancas, 4 hebras brancas, e ao final vai perdendo esa cor gradualmente. E recolle outra. Moi bonito. Sobroume, o que decidín ao final, porque me estaba quedando moi longo, é no último gris, que non sei se ides ver, o último gris daqui é o que son 3 hebras de gris e unha de branco. Entón, no momento xa que me cambiaba as 4 hebras grises oscuras, o que fixen foi xa facerlle as voltas que pedía de elástico para pechar. Entón, o gris escuro xa é o final de todo. E, non sei, usareino xa este fin de semana para ir por aí tomar algo, seguramente, porque quedou moi bonito. E eu creo que o azul me queda ben na cara. Vos non sei que diredes, pero eu vexome moi ben en azul, e se pensades o contrario, dame igual, eu vexome ben, xa está. The City, de Tori Yu, feito con Ma dejas tejerlo, asubío. E nada máis que dicir desto, fixeno con 3,25, creo recordar. É completamente punto dereito, exceptuando aquí unhas franxas, non ves? É que non estás grabando como normalmente, xa me fai rollo. Unhas franxas de punto elástico retorcido, que vai todo ao longo do corpo, o que fai que non se che faga absolutamente un peñazo facer isto, porque tes algo que te anima a seguir facendo unha voltiña máis. Porque en plan, vale, este tramo é dereito, pero xa logo chego o elástico. E queda moi lindo. Vou ler o que está dispoñendo. Encántame, séntache o corpo. Isto supoño que é xa do anterior. Ole, ao final rematáchelo, sí. Me encantan os seus diseños de Isabel Kramer. É que Isabel Kramer deseña cousas moi bonitas, e que eu creo que é unha cousa como intergeneracional todo o que deseña. É como que son moi básicos, pero son uns básicos moi ben pensados. Gústame moito. E teñen unha
aínda que sexan básicos, teñen detalles no deseño ou na forma de construílos que os fan super interesantes. Que vou facer co que me sobrou? Pois é que non me sobrou moito. Ai, xa vos lo enseñei, estaba aquí fora. Non me sobrou moito, non o pesei, non teño aquí. Non sei, é moi pouquiño algodón. Fingering, pois, non teño ni idea. Xa verei. Ideas sempre aparecen. En caso de non saber que facer con el, para manta de restos non, porque é un pouquiño máis fino que o resto que estou usando, vai quedar unha textura rara. Pero sempre hai cousiñas no que meter. Un fingering, calquera cousiña vale. Vale, xa vos ensinei o On the Beach, o The City e agora o Top Zigzag, que levo desde maio a voltas con el. A cousa que ainda está húmido. Que este era cun Katia tamén, Katia Le Bambú, que viscosa e algodón, creo que era así, viscosa e algodón. E isto usei unha agulla de 3,75 para facer basicamente un tubo que facía zigzag. Non me matei, é a circunferencia do corpo. E despois, vedes, fixenlle uns cordonciños, que o que fixen foi son icors, pero de 6 puntos en vez de icors de 3. Entón, fixenlle así un par deles. Bueno, un par deles, fixenlle 4, un par para cada lado. Nada, ainda está húmido porque o lavei onte pola noite e non lle certo para secar. Por moito calor que faga, pois secar en plano non seca tan rápido. Sen embargo, a roupa que lavei na lavadora está completamente seca. Pero isto que é que tendín. Pero este que secar en plano, aparte é un fío bastante gordo, pois estalle levando o seu tempiño. Vale. E isto, o interesante é que como non é para min, que é para regalar, pode regular o largo que queira as tiras. Simplemente falle o nudito un poquinho máis arriba e xa está. Ou un poquinho máis abaixo. Ou, se o quere de todo, pois vai ter que coser unha con outra. Pero, eso, que pode regulalo según o seu gusto, se quere máis escotado ou menos. E, non sei se recordades que a miña idea era regalarlo eso a miña amiga máis a súa filla, que non me está vendo en directo porque, según me dixo, escollín a hora perfecta para que non me puidera ver. Que eso, a nena ten os seus horarios e non poden modificarse así tan fácil. Entón, eso, fixenlle o top a xogo para a nena. Que o da nena, os cordoncitos tan secos, non sei por qué. A ver, que deixeno secarse en os nudos para que secara máis fácil. Pero o top tamén está húmido. E entón, ensino vos agora o outro. Que creo que isto vese mellor na percha recta que na outra. E este é o pequeniño. E aquí está, bueno, o da mamá. O da mamá e o da nena. Eu creo que lles vai gustar. Vamos a pensar que sí. E tamén con 3,75 este fixenlle. Estos eran 190 e algo de puntos. Con 22 puntos entre os lugares nos que tiña que facer aumentos e disminucións, aí había 22 puntos. E aquí, entre os aumentos e as disminucións, había 14, creo que era así. Para ter unha circunferencia de 60, máis ou menos. Entón, pois, sí. E como isto, ao final, fixen icor por abaixo e icor por arriba, isto é super fácil de rematar, porque simplemente deixas o fío por dentro do icor e xa non tes moito problema. Teño aquí unha hebra que me quedou, pero porque me despistei, porque isto é fácil, meto para dentro outra vez e xa está. E nada, o de facer un zigzag cunha lana que vaya facendo franxas de cor é unha forma moi fácil, moi sinxela de darlle un toque diferente.
porque isto, se foran simplemente de rayas, seguramente non me faría tanta ilusión facelo. Pero como daría un pouquiño, xa faz aumento, faz a diminución, fora un tubo, simplemente un tubo, pois non tería tanta gracia. Eu creo que lles vai gustar. Sí. E se tuvera máis, ainda me facía outro para min, seguramente. Tiña unha camiseta feita con este e que desfixen porque cheguei á conclusión que sempre facía moitos patróns porque me parecían bonitos, pero non me paraba a pensar se era poñible dentro da miña forma de vestir. E o que me dei conta este ano é que me gustan os tops cando son pegados arriba que non teñan mangas. Entón, a camiseta que tiña feito con este Katia era pegada, era de color redondo e de manga corta, e non o usaba porque me agobiaba. Entón, eu o que necesito é aire. Entón, se é de manga corta, ten que ser aberto aquí, e se é pegado aquí, ten que ser aberto aquí. Eu necesito aire, pois necesito sentirme liberada, ou nos brazos ou no pescozo, nas dúas cousas a poder ser tamén, pero quedarme sen as dúas, estar tapada das dúas en verán, agóbiame mogollón, e con esta calor que fai, tamén. Estou a tempo de facer outro, pois eso, o que desfixen, estes eran novelos novos que me regalaron, pero o que fixen está desfeito, e o que pensara era en facer bolsitos a xogo tamén. Mamá e nena, pois os bolsitos, pero non me dá tempo para darllos esta semana, que é cando teño pensado darllos. Vale, e agora vou vos ensinar pois unha tontería que fixen. Eu estou nun piso, vale, pero teño casa na aldea, como a inmensa maioría da xente, na que están meus pais e o meu can. O meu can está ali e é super feliz na súa finca, facendo o que quere, facendo as súas necesidades tamén onde quere. Pero, cando vimos a vila, o veterinario, pois, eso non é posible. Entón, eu teño que levar un rollito de bolsas para as súas cousiñas. Que pasa? Que o rollito, así, solto polo bolso, desfaise todo. Entón, ocorriuseme facerlle, pois, unha fundita de ganchillo. É unha flor africana. Vin o tutorial en YouTube. E cando empecé a facelo, deime conta, ostras, e se lle fago, en vez dun anel máxico, se lle fago varias cadenetas para que quede aberto, e así salen unhas bolsas polo centro. E nada, isto é unha pavada que fixen nestes días simplemente para evitar que cando levo o can ao veterinario se me escapen as bolsas todas polo bolso. Sí, gústame moito como quedou, para eu non ganchillar moito, quero dicir. Isto é pois o que suelo usar pos amigurumis. É un Melissa Cotton, pode ser. É acrílico e algodón de bazar, que me gusta moito o resultado que dá. Entonces, eso. Empecé en azul, pasei o branco, o vermello son 2 voltas para formar os pétalos, e despois xa se lle fai o bordeciño en branco e dáselle forma de cadrado co azul. Aparte, pareceme moi bo porque as esquinas do cadrado quedan huequiños, entón pareceme ideal. Non teño aquí nada que poida para meterlle un mosquetón e poder colgalo do bolso, da correa ou do que sexa. Deixo vos por aí esa idea. Se tedes can, se queredes un dispensador de bolsas, bonito, é feito a man. Si, esme que estás por aí escribindo, ti dixates que os tiña que vender. Non sei, non me vexo eu facendo isto en serie, pero pareceme moi boa idea e pareceme raro que non exista por aí.
Quero dicir, isto non é posible que mo inventara. O sea, é unha bolsita. É un granny cosido os laterais, cunha volta en branco por aquí, para facelo un poquinho máis alto, e unha cadeneta en botón. Non é nada máis. Seguramente se volera a facer faríao cunha agulla máis pequena para que me quedara... quedoume demasiado oco. O roliño está aí. Entón, como que me sobra está naco todo. De aquí para arriba non hai nada. Entón faríao con unha agulla máis pequena. Tampouco recordo que agulla fixen. Peores nichos de mercado funcionaron. Sí, pero eso faríao, non sei con que agulla o fixen. Tería que volver a probar, pero eu creo que bastante xeito, sí. Vale, vale, de momento non estás escribindo nada. Vou dar outro sorbito porque aquí rematamos cos rematados. E agora teremos que falar dos que están en progreso. Entón, pois, fago aquí unha pausita por se queredes dicir algo. Que nin mirei cantos estamos. Vexo que escribides 2 persoas. Ui, pero temos 6. Moi ben. Bueno, non contaba eu con tanto. Vale. Recordades algunhas cousas das que tiña empezadas no anterior? Que tiña empezado no anterior fora o top zigzag que levaba desde maio con el e acabei, no, por fin. On the Beach, que tamén o acabei, o vestido que tamén o acabei, e tiña os canciños de amigurumi que estaban facendo, que teño aquí, ai, que vou ao revés, aquí, o primeiro, e aquí nevado. E a miña idea, se recordades, era facer 4 pequeniños. Ui, non me metí. Ai, é outra bolsa, é a bolsa blanca. E teño as 4 cabeciñas, 1, 2, 3 e 4. Aí estamos, as 4 cabeciñas xa aquí. Teño patas para 2 e xa, porque parei de facer as patas. Teñome que poñer, acabar as patas, coserlle as patas, e unha vez que lle cos as patas faría as orellas, porque non quero confundirme. Que é o que me pasa con isto, que ao final fago as pezas e ao non ilas montando no momento, despois xa non recordo que é cada cousa, e como non o collo continuamente, olvídanseme as formas, os puntos, como tiña que ser de largo. Entón, pois agora estou cas patas, e cando... Están aquí, as patitas. E cando acabe cas patas, coserei as patas, e despois farei orellas, e cando estean as orellas, coserei as orellas. E va a ser versión miniatura deste. Este é precioso. Aí está. Nevado, que é o canciño de Shin-chan. Eso. En Xapón non é nevado, claro, é Shiro. E en Latinoamérica e en Estados Unidos creo que cambiaron o nome, que non era nevado, era Lucky. Pois aí está. Outro máis. Do resto que tiña en proceso no anterior, pois siguen en proceso. O tubo de calcetíns do apagón levei no cine. E de sorprendervos de todo o que avancei, porque estaba paradísimo. E eu creo que fun ao cine e estaba aquí. Este era o que tiña o mes pasado e isto é de ir ao cine. A película non vos la recomendo, que era de Jurassic World ou Jurassic lo que fuera. Non vos la recomendo para nada. Pero dame para facer un bo tramo, moi bo tramo de calcetín.
eso, este empezara o 28 de abril, o día do apagón, empecé este tubo, e aí vai avanzando pouco a pouco. Tiven que facer o novelo de novo porque estábase desfacendo de unha forma tola. Ui! Tuven que desfacelo. Non é solo da película, acabo de caer. Isto levei no cando fun a Madrid. Que fun un par de días con miña nai. Levei no tren, pero que non calcetei únicamente no tren. Non calcetei máis. Pois agora non sei canto foi, eses marcadores non os pus, canto foi de cada cousa. Posible que o da peli sexa o que está máis apretado, porque na oscuridade tendo a concentrarme máis. Non sei se notades que aí está un poquinho máis apretado. Pero e outro sexa... Ostras, a verdade é que se nota un montón o cambio de tensión. Non sei se terei que separar xa por culpa de... Ui, perdón, que me caeu isto. Non sei como faso de terceiro no cine. É cuestión de aprender a sentir o que estás facendo. O sea, de cando estás calcetando en calquera momento, unha velocidade similar á miña. Manolo, os teus calcetíns quedaron preciosos, que os puxaches outro día no grupo de tecedoras galegas e quedaron preciosos. O que estaba dicindo, que é cuestión de, cando estás calcetando de forma normal, pois dicir, vale, ahora vou estar facendo 5 puntos sen mirar. E facer así, pois vou facer 10 puntos sen mirar. E ser consciente das sensacións que tes nas mans neses momentos, de como podes mellorar ou como podes axudar cas túas mans a ver o que non estás vendo. Estou me facendo un pouco lío, pero tes que pararte a pensar un pouquiño no que estás facendo, a imaginar as túas mans facendo un movimento, entón así és capaz de facelo sen velo. E a verdade é que a veces son como movimentos moi interiorizados e saen sen pensar. Eu agora facendo así faime o dedo, porque é un movimento que xa teño como moi metido. Vale, e isto do tubo de apagóns. Teño un segundo calcetín montado, que é o que levo á praia, pero estes días que fun á praia, que non se nota, pero non estou moi morena, eu aparte que eu son da de protección 50 e sombrilla e gorra e gafas de sol. A min queimarme non grazas. Son estes de Laura Menéndez, de Mimosa Café Lanal, que estou facendo cunha Mujans e que tengo a punteira anatómica, que faz os aumentos nun lado únicamente. No, faz os aumentos. Ao principio falo nos dous lados, empezalos pola punteira, empezas con aumentos nos dous lados, pero chega un punto que só faz nun lado. E despois, cando fago os talóns, pois un pé quedará, o sea, farei media volta dun para que queden simétricos, porque agora mesmo pois, serían dous pés esquerdos. Entón, ao facerlle media volta no outro, van quedar un pé esquerdo e un pé dereito. A verdad, gustame un montón este fío de Mujans. Chamábase Bloody Mary, a cor, fíxome moita gracia. Este comprei no Foro da La en Lugo, que xa saíron as datas do Foro da La. Agora mesmo non a recordo, pero fora super interesante o ano pasado. Tiñan exposición de negocios relacionados ca La, pero sen ser únicamente de fíos. Tiñan unha exposición que era de illamento térmico das casas con residuos lanares. Era moi interesante. E tamén tiñan charlas, creo que proxectaron un documental, creo recordar, pero aí xa non estaba.
que eu só fun momentáneamente unha mañá. E iso durará 2 días. Ou un día e unha mañá do domingo. Creo que fora así. Vale, isto é un neceser do Arenal, que a verdade é moi cómodo para ir á praia, porque unha, aguántase de pé, e outra é como impermeable. E ten bolsilliños dentro, entón pois é moi cómodo para ter todo aquí metido. E unha cousa que levo agora mesmo é porque pensei que me iba a dar para separar, para facer o talón, e non. E isto é a miña medida de pé, é a miña medida de talón, é de nocello, é onde empezo as voltas curtas, no? Onde está? Onde empezo as voltas curtas, se o fago de voltas curtas, onde empezo os aumentos se o fago de escudete, desde a punteira. Que máis? Teño apuntados cantos puntos se o fago con 2,5, cantos puntos se o fago con 2,25. Aquí, o diámetro son 20 centímetros, pois eso. Entón, é o meu... E teño un para meu pai, outro para a miña nai, e para o meu mozo uso tamén o do meu pai, porque teño un número parecido. Son moi parecidos os pés. E como son as 3 persoas para que fago máis, pois teño os cartoncitos propios, porque isto me lo doblo e vai para aí dentro. En vez de andar ca regla de calcetines ou cun metro e ir medindo seguido, pois aquí xa vou facendo as medidas. En maio non é o Foro da Lá, en maio é o Ovillo Fest en Monforte. O Foro da Lá é en Lugo cidade. E o Foro da Lá... Espera, se teño aquí o móvil, vamos a mirar. Acabamos antes. O Foro da Lá é o 13 e 14 de setembro na Praza de Abastos de Lugo. E o Ovillo Fest é o 9 e o 10 de maio, é posible. 9 e 10 de maio, exactamente. E non teño tan mala memoria. Pois, eso. Os calcetins, que non avanzo neles, que non sei cando os montei. Pero o primeiro día que fun á praia. Foi finais de xuño, seguramente. Vale, o tubo, teño... Subí unha foto dunha chaqueta que fixen un par de anos antes de ter a canle de YouTube, que non estaba usando, usei un día para o traballo e deime conta de que xa sabía por que non a estaba usando, era porque as mangas quedaranme a costura da manga como moi aquí, entón estábame seguido estorbando. Eu fixera estilo chaleco e despois fixera unhas mangas montadas, pero non me quedara, tiña que quedar máis estreito a tira de arriba para que me quedara a costura non tan abaixo, porque me estaba, de verdad, poñíame nerviosa, non me quedou ben esa manga. Entón fixena, preguntei vos que queríades, tiña idea de facer un papus ou facer outra cousa con ela, porque aparte é un fío que é flambé, é liño flambé, ou un fío descatalogado de Katia, que non recordo como se chama, así que tiña liño e algodón. E nada, pois ao final decidíme e montei un papus. E aquí está, xa está separado as mangas, a manga. A este sí que lle fixen o puño, non como o que fixen con Perilo Light, que non lle fixen o puño porque desconfiaba da cantidade, pero deste teño, o sea, dunha chaqueta, evidentemente, vaime sair un xersei ben, quero dicir, e aparte era unha chaqueta longa. E aí está. E nada, xa separei e levo unhas voltiñas, non levo moitas, unhas 10 voltas. E como se fai con agullas de 6 milímetros, isto, pois, é completamente dereito. Non os estiven collendo estes días, porque me centrei en acabar as camisetas zigzag, pero, pues nada, isto dedícolle un par de horas... Sí, tampouco teño 2 horas para dedicarlle a todos os días, pero dedicándolle
unha horiña cada noite, podería telo xa a finais desta semana tamén, porque se me poño. Nada, vale, entón temos parará, o tubo de apagón, os calcetíns, os canciños e o papus e a mata de restos que a teño aquí. Pero antes de sacala da cadeira para ensinárvolas, dicirvos que moi mal o avance todo que tiven xa o perdín. Tiña que estar, faltame unha fila e pico, tiña que estar, teño un bolígrafo aquí, se este é a miña oficina aquí. Opa, ai, tiña que estar, oi, o de non estar en espello, tiña que estar nese cadro e non estou. Perdín o adiantamento todo o que fixen e agora vou retrasada. Por que? Porque con esta calor non me apetecía nada coller a manta. Que me apetecía? Pois as cousas fresquiñas, de algodón, o vestido, o Katia Le Bambú, o papus, que tamén é liño. Apetecíame cousas fresquiñas ou cousas pequenas. Entón non o collín. Durante este mes teño que dicir de verdade que non o collín para nada. Entón non é só que perdera o adiantamento que tiña, o avance que tiña feito, senón de que agora vou retrasada. É así. Pero eu ensino-volo. Si que fixen hasta o 16 ou 17 de xullo sí que traballei nela. Pero claro, pasaron 2 semanas que eran as que tiña de... No, hasta o 16 non. Non. Deben traballar nela a primeira semana de xullo e tiña unha semana, porque xa deixara unha semana sen facer, e tiña só unha semana adiantada, e entón pasaron 3 semanas, entón agora vou 2 semanas atrasada. É así, vale? Pois eso, nesas 2 semanas atrasada, pois xa recuperarei noutro momento, cando empeza a facer máis fresquiño e me apeteza poñela encima, ou non me dea pereza poñela encima. Pero iso, faltanme 1, 2, 3... Sí, 3 semanas, non me faltan 2, son 3. Pois algún cálculo mal que fixen, pero faltanme 3 semanas, non 2. Vale, ensinola, porque un pouquiño sí que avanzou, pero non avanzou todo o que tiña que ter avanzado neste mes. A ver, aparto a cadeira así, que xa vedes que é grandota, que non sei nin como... Ai, a veces. E, aí está a parte na que vou unindo os cadrazos. Que se queredes saber máis sobre o proceso de facer esta manta, teño un vídeo específico de unha semana traballando na manta. Que está bastante visto na miña canle, non sei, debe ser porque como non é eu falando directamente á cámara, senón que é un poquinho máis dinámico, eu creo que por eso a xente o ve con máis ganas. E porque ten como un inicio e un final, esta semana fago isto, ten o nudo de se me complican as cousas, non é como eu pensei que iba a ser, e despois o final de conseguir facer os cadrados que tiña que facer esta semana. Entón, como é como unha historia, pois eu creo que gusta por eso ese vídeo. Vale, pois xa está, todo o que tiña para ensinarvos. Vale, puxen, estou con moitos ses. Vou intentar non estar todo o tempo facendo En Instagram, cando preguntei polo directo, puxen unha caixiña de preguntas para que me preguntarades cousas. Algunhas cousas que me preguntastes, pois
foi que libros ou que técnicas recomendaban. Así, como me parece como unha pregunta moi xeral, vou vos dicir que eu recomendo... Que podo recomendar? Pues non moito, porque tampouco teño moitos libros. Teño moitos libros de patróns, teño revistas, teño libros de patróns, pero así de técnicas e cousas, agora mesmo, como a miña obsesión son os xerseis, pois comprei un par de libros de xerseis. Este gústame un montón, está moi ben porque explica moitos tipos diferentes de xerseis e as ilustracións son super claras. Que vou vos ensinar e van por... non sei se ides ver algo, bueno, ahora xa non me vexo. Esta é a tabla de contidos, está evidentemente en inglés. Vai un pouco por primeiro faiche unha evolución das formas dos xerseis, de unha cousa máis plana, xa darlle formas, a construir dunha forma ou doutra forma as mangas, un poquinho as formas, e despois xa che vai falando do traballo de cor por diferentes países. Por exemplo, en Noruega falache do Luse Koffer, fan da Cardigan, e despois xa os xerseis máis modernos. En Gran Bretaña fala de Fair Ale, de Shetland Joke, en Islandia de Islandia, Samiland, tarará. Despois deseños con intarsia, pois en intarsia falache de como manexar esas cores que levas colgadas, e despois de textura, e falache de outros países nos que son máis ben de texturas os seus tecidos. Dinamarca, Gran Bretaña, Gansis, en Irlanda, o sarán, Austria e cousas así. E despois, a ver como vos ensino. Isto que son como debuxos moi clariños da colocación dos puntos na agulla, que é cas hebras por diante a que está máis cerca da punta, a hebra por detrás a que está máis cerca, o que sería unha combinada, nas que ao facer o punto dereito dunha forma queda dunha forma, e o dereito e o revés queda doutra. Despois montaxe con agullas circulares ou con 3 agullas e traballar a cuarta. Está como super clariños as cousas. Está en inglés, sí, pero pareceme un libro que ten moitos básicos, montar puntos, como se fai o punto dereito, que pasa se o faz cara a un, se retorces a hebra cara a un lado, cara a outro, como che queda o punto posicionado na agulla, pero despois ten cousas como moi técnicas, de como construir un yoke, un canesú circular, de que os puntos vanche facer así en botellitas, pois non sei, pareceme moi chulo. E están aquí as porcentaxes, non se vai ver, as porcentaxes de disminucións e aumentos que deberías facer en cada parte do canesú circular para que asente ben despois nos ombros e no peito. E non sei que máis dicir, é que ten, o sea, están explicadísimos, están moi bonitos, moi bonitos. E iso, isto ten tanto de técnicas moi básicas como de se queres deseñar xerseis ou entender como son as diferentes construcións de xerseis ao longo do mundo, pareceme moi bonito. Vale. Outro libro que eu creo que este tamén ten moi de básicos, pero en inglés tamén, é o Book Knitting, o Knitting Book este, que creo que xa non o van volver facer. Comprei no Amazon, pesa moitísimo, pero tamén o mesmo, ten de todo, e está super ben explicado. Todos os puntos que aparecen telos explicadiños con debuxiños super claros, que os entendes moi ben. E gústame que é desde o máis básico, de tema de a primeira páxina é las materiais, non? Pois explícache o máis básico, que é os grosores de las. E tes aí, bueno, non se vai ver,
todos os grosores. Que significa? Que agulla necesitarías para ese grosor normalmente? Cantas voltas por pulgadas dan ese grosor? Como se lle chama? Chámaselle lace, fingering, superfine, sock, fingering baby. Moi ben, e despois explícache aquí, isto todo son tipo de fibras e vaiche dicindo, pois o algodón é a fibra vegetal máis coñecida desde a antigüedade. Pódese aparecer de todo o algodón é non alerxénico, non me sale a palabra, que seca rápido, que volvese máis forte cando seca, que non é elástico e que estira bastante. Vaiche contando cousas das características das diferentes fibras. Despois ten as técnicas básicas, que é como montar puntos, como se facer un dereito ao revés, como recoller puntos, como facer aumentos e diminucións, como facer... Está super ben, todo con imaxes super claras. E despois nada, como facer trenzas, é o seguinte, como facer con cor, explícache eso, intarsia, como manexar as madexiñas pequenas, e é super completo. E despois, tirando cara ao final, xa ten de como deseñar un chal, como deseñar un xersei, como deseñar accesorios. Está super ben. Eso ten... Aí deixo vos... Ese é o índice, que é super completo. E despois, pois nada, ten este de como recoller puntos para facer... non me sabe a palabra que estou buscando. Tablas na roupa. De como facelo, que sei... unha construcións triangulares de chales, de como empezar, de como facer aumentos ou diminucións, diferentes formas de conseguir as mesmas formas. É super completo. Está en inglés, de novo, e este estaba como super centrado en xerseis e este é un pouco máis xeral. É como a Biblia do tecido, e a verdad, moi bonito. Non lle estou dando todo o uso que se merece, pero dareillo. Pero unha cousa que eu sí que recomendo ter son dicionarios de puntos. Este é de Katia, que mo deu miña sogra, e nada, son dicionarios de puntos. Basicamente tes a foto dun punto e a explicación de como facer ese punto, e xa está. Aquí están organizados neste en concreto de Katia por categorías, pois, os clásicos, que son puntos dereitos e puntos reveses combinados. Despois xa pasa en rosa claro, están feitos as que son de trenzas. Aquí estes son os de relieves, que son con puntos deslizados e trenzas. E máis, cada un teñen as súas versións. Teñen tamén aquí outros máis complicados, dereitos, reveses e trenzas, todo mezclado. Van indo, e aquí xa empezan as de cor. Xa está, os de cor e xa. Un dicionario de puntos, isto sí que me parece máis interesante, porque é moito máis fácil de aplicar. É dicir, toda a información que está nestes libros é moita e é moi densa, pero un dicionario de puntos, colles un patrón básico, dígase o flax, ou dígase o... non sei, un patrón completamente liso. Podes personalizado totalmente, únicamente cambiándolle a textura que lle poñas. Isto sí que me parece máis interesante que un libro de técnicas e de como construir e como facer e como... Isto pareceme máis, como dicilo, aplicable para quen non deseña. Os libros están moi ben para persoas que deseñen
porque tes moita información da que tirar e contrastar e darlle ti as túas propias medidas e os teus propias decisións, pero para o día a día, para persoas que calcetamos por gusto e non por deseñar, que simplemente queremos darlle un detalle diferente a algo, un dicionario de puntos. Este é super básico, non é a forma na que está escrito, os patróns, incluso os gráficos, están pensados para facer dereito ao revés, non están pensados para circular, entonces hai que dar unha voltiña e tens que entender que están escritos para dereito ao revés, non para facer en circular. Esos números sí. Pero bueno, moitos dos patróns son as voltas do revés son como se presenten os puntos, no dereito serían o mesmo, pero sí que hai outros que no punto na volta do revés sí que faz cousas diferentes, entón eso terías que transformalo se o estás traballando en circular para que coincida. Vale, nada, eso respecto aos libros. Outra pregunta que recibira era de deseñadores que me gusten e deseños que me gusten. Vale, deseñadoras. Xa dixen antes, Isabel Kramer gústame moitísimo, non teño ningún patrón seu de pago, pero gústame moito como deseña. Andrea Mauri tamén me gusta. Gústame moito velo, pero facelos non tanto. Teño nada máis un dela, o Gulan Hani, e porque non é tan boxy, ela fai as cousas como moi rectas, como que caen aquí, paca para baixo, e a min gustame un pouquiño deceñido, non moito, pero un pouquiño. Entón, gústame moito o que deseña, pareceme que ten unha elección das cores e das formas chulísima, ten moi bo ollo para saber o que lle vai gustar a xente. Gústame o patrón que fixo agora para Rhinebeck, o Ugi Ugi, non sei como se chama agora, Ui é igual, é un patrón de colorwork, ten un deseño no caneso así con formas curvilíneas, non sei como explicar, seguramente xa o vistes. Valen a pena os libros se vas para deseñar. Para deseño sí que se lle dará moito máis uso, como diste. Para de diario, dicionarios de puntos pareceme o máis útil, polo sentido ese de que podes transformar as cousas. Os libros teñen moita información que pode ser vos se queres facer transformacións moi grandes de deseños ou queres facer os teus propios deseños. Acabaseme de fundir un foco, non pasa nada, véseme máis ou menos, non? Vamos decir que sí. Pero iso, se para un pouco llelo fondo vou enchufar, porque isto non contaba que se me apagara, que non o puxen a cargar cando cheguei. Agora así, vale. Estaba falando de deseñadores favoritos. Andrea Mauri tamén me gusta moito, como estaba dicindo. Gústame moito o que deseña Irina Melero, que lío de hilo. Gústame moito. Teño dous chales e un gorro. Pareceme tamén super lindo todo o que fai. Teño pendente facelo Riley. Teño que buscar un par de cores que contrasten bastante, porque me parece tamén moi interesante onde busca ela as inspiracións. Gústame moito ver que ten un traballo detrás de reflexión e de que busca ensinar algo. Gústame. E non sei que máis dicir. De deseños así que me gusten, gústame moito, porque xa fixen varias. A mandecha de Belén Fernández gústame, é super sinxela, super fácil, teno moi ben explicado no patrón de como se empeza, porque empezas desde circular no centro, entón empezas con 8 puntos en Magic Loop, entón ela ten como moi ben explicadiño, ten un gráfico de como teñen que estar colocados os puntos e os marcadores, entón está super ben
Os deseños de Belén Fernández son básicos para aprender e explican moi ben os patróns, e entón gustame moito como escribe ela. E é que non sei, así que máis deseños me gustan moito. Pois agora estou co Papus, encántame o Papus, e este que fixen o vestido voume facer seguramente a versión top, porque me gusta como me queda arriba, entón pues, seguramente faga a versión top, pero non hai un deseño que diga faría o 1000 veces a mandecha, pero porque hai unha plaga de bebés ao meu arredor. É unha cousa fácil sen pensar que me sae xa e que permite facer moitos variacións de cor, e cada cor sale cousas diferentes. Vale, pregunta que me fixeran tamén era de se teño algún reto creativo de cara a outono e inverno. Non teño ningún, non teño. Agora mesmo estou a velas vir, a ver o que veña a min, o que saia. Non teño nada pensado en concreto. Comprei lá en Madrid, non a teño aquí, e seguramente sexa unha chaqueta. É unha lana flamé que ten ese efecto que quero que quede como cariñosa e gordita, pois teño ganas de facer esa chaqueta. Os ranúnculos non o fixen, e tampouco me chama tanto a atención. Quero dicir, fixo tantísima xente e vexo tantas versións por aí con tantos fíos, con máis fino, máis grosso, que máis de verán, máis de inverno, e non me chama a atención. É unha cousa que hai un par de anos plantearíame facelo, pero eu creo que o faría naquel momento máis porque todo o mundo estaba o facendo que porque me gustase. E agora teño a cabeza fría de dicir non o usaría, é que non o usaría. Buena de Belén tampouco. É que de Belén teño únicamente mandecha, os calcetins, os 80 retros, e non sei se teño algún patrón máis, pero de... sí, o Seronda, o xersei Seronda, que ten todo trenciñas por diante, e creo que non fixen ningún máis. E o Seronda tamén é un xersei que non estou usando moito porque é demasiado aberto no pescozo. É como que se me fai raro que sexa... É un pescozo moi arquitectónico que pensei que me iba a gustar, porque era moi aberto e moi recto para arriba. Pero resulta que non, que claro, ao poñer unha bufanda por riba acábase ou un chalo ou un pescozo, acábase como facendo así e non me sinto cómoda. Entón, seguramente lle faga unha cirurxía e lle refaga o pescozo un pouco máis pegado ou plano, o sea, que non vaya para arriba, senón que quede pegado ao corpo. Sí. Está ben o de revisitar as cousas que fomos facendo nos últimos meses, nos últimos anos para decidir se foron unha boa decisión ou non, e tomar unha resolución a elas. Por exemplo, este ano xa desfixen unha chaqueta, desfixen unha camiseta, pois cando toque o abrir o armario de inverno, pois tocará facer esas decisións, tomar esas decisións. Vale, creo que me quedaba algunha pregunta máis. A ver, ondas guardei? Fixeron... Vale, mentras vou contestando. Fío favorito para verán. É que probei moitos fíos neste último... Entre o verán pasado probei moitos fíos. É que me guste para... Gustan os fíos de liño. Gustanme moito os fíos de liño. Todo o que teña liño para min, maravilloso, porque ao principio faise un pouco duro de traballar. Eso sí, hai que telo en conta. É un fío un pouco máis ríxido. Pero gana. En canto lavas, gana. E canto máis o usas,
máis suave, máis bonito, mellor acae o corpo. E gústame moitísimo os fíos de liño. Que provei de liño? Provei o de o Billobá, non me acordo ahora como se chama, que é bambú, é liño e seda. Unha preciosidade. É co que teño feito o top arena e sal e non me quito esa camiseta, encántame ese top. É super fresquiño, o deseño tamén está moi bonito e moi ben traballado. E que máis teño con liño? O Papus, iso tamén, super bonito, moi lindo, moi lindo. Teño visto podcast que fan review de prendas tecidas para ver se as puxeron ou non, os que lle gusta e o que non, como embellece o tecido, están moi ben. Debería facer eso, a cousa é buscar un día para poñerme a gravar esas cousas e a remexer no meu armario. Vale, deseñadoras que máis che gusten. Vale, que técnicas aprendiches últimamente que che cambiara o xeito de tecer? Non se me ocurre unha técnica en concreto, o que sí que unha cousa que agora fago que antes non é o de facer tubos de calcetins, porque desde que aprendín a facer os talóns de última hora levo un tubo de calcetins a todos lados, porque me resulta moi cómodo, é unha cousa moi sinxela. É que non se me ocurre agora mesmo unha técnica que aprendera nos últimos tempos. É que facer ben un talón de última hora, o sea, agora que os últimos que fixen, que os fixen con voltas curtas, que agora xa non solto os últimos puntos, senón que os deixo recollidos. Eses detallitos pequenos melloraron tanto a miña forma de facer talóns de última hora que agora gústame facer talóns de última hora. Antes para min era un suplicio e agora como que me quedan ben. Entón, pois, gústame facelos. Entón, agora fago máis tubos de calcetins. Que libros, canais ou podcast de calcetas recomendaría? Dos libros xa falei. Canais, eu creo que a biblia de toda tecedora do Estado español e de Latinoamérica é Belén de Tejer en Inglés, que a súa página web tena moi ben organizadiña e ten un montón de vídeos explicativos de técnicas e de puntos e de cuestións de entender o grosor de fíos, creo que tamén ten algún. Despois tamén me gusta moito Nimble Needles, que é un rapaz austríaco que ten a súa página web e a súa canal de YouTube tamén en inglés, que tamén ten todo super explicadiño. Son vídeos, algúns son moi básicos, que sota cabalo rei, isto é o que pediches co título, isto é o que tes, e outros son como super técnicos e densos de por que se faz o aumento cara a un lado se vai ver dunha forma, se o faz cara a outro vai se ver doutra, se o fío que está por detrás son como cousas super técnicas. Eu gústame, aínda que non as vai a aplicar nunca, gústame entender a dinámica de como funcionan as hebras de tecido por aí. E o podcast tamén Fruity Knitting, que tamén en inglés, que fan hora e media de podcast con entrevistas a diseñadoras e a produtores, vanse de excursión por aí. Creo que no último incluso falaban do double knitting, que é isto que faz dereito, o que fixen co meu colos argadelos, dereito e revés ao mesmo tempo, faz dúas pezas simultaneamente, por diante e por detrás. Entón, non son dúas pezas que medran ao mesmo tempo, compartindo o fío de diante para atrás. E ten unha entrevista, eu creo que no último que teñen publicado, a entrevista que teñen ca deseñadora, que aparte, esa deseñadora, que me reflipa porque para iso xa eu non sería capaz de facelo, cada peza non é o espello da outra, o sea, cada peza é completamente diferente, e a min eso rompe a cabeza. E así que aprenda, tamén me gusta claro, que eu vexo moito en inglés, gústame moito Nora Knits,
que me gusta moito como edita os vídeos, porque utiliza imaxes de inteligencia artificial do seu canciño, que sale por aí nadando, ou que sexa, e gustame como edita. Eu non o faría así, porque prefiro non ter que editar tanto, pero ela fai, e aparte saca un podcast semanal, e avanza moitísimo. Se fai unha chaqueta en 20 días, pero a seguinte semana xa ten o xersei acabado, o sea, vai sacando... Ui, encendeches outra vez? Espera, vou no cambiar de lado porque me está facendo aquí un halo de luz que, madre mía. Ui. Regresou a luz a miña vida. Vale, e creo que tiña unha última pregunta. No, non tiña máis. Son todas mesmo de libro, podcast e cousas. Vale. Non sei se queredes facer algunha pregunta máis. Vou esperar un pouquiño. Creo que a palla de vidro non foi boa idea, porque xusto pouso ao lado do micro e ao darlle un golpe creo que vos deixo un pouquiño xordas. A ver... No, ainda... Que isto leva bastante retraso. Que estou vendo o directo e ainda estou bebendo. Pois... A ver... Non sei que máis vos podo falar. Teño... Unha cousa que sí que me apetece facer é poñerme en serio co libro de 52 semanas de calcetines. Non sei se será o reto creativo do outono e inverno, pero sí que quero poñerme a tope con isto. Seguramente me apunte algún... Se sai algún cal de algo de calcetines, voume apuntar. Se sale algún cal de calcetar con tal color, voume apuntar e vou facer un calcetín. Saliu agora o cal de Pictinglis, sí, era así escrito, creo, de Paula de Niti Pictinglis, que é calcetar con algo rosa. Non teño la rosa de calcetines e teño a intención de non gastar en la durante polo menos hasta outubro. Quero aforrar. Pero claro, xa me meteron o foro da la de Lugo en setembro, pois non sei onde van quedar as miñas intencións, pero vamos intentar non gastar moito. Entón, non sei, non teño nada rosa para facer os calcetines. É que en realidade creo que no meu armario non teño nada rosa. O rosa é unha cor que non me vexo con ela. Anímoste ca costura? Sí, anímome ca costura e bastante, a verdade. Ui, non a teño aquí. A miña bolsa... Non a teño aquí agora mesmo. Teño unha bolsa que é de mouchos, que cosín eu, unha bolsa de labores, que teño o proxecto, que agora mesmo... Espera. Deixo vos coa musiquita un momento e volvo e traio a bolsa.
volvín. Esta bolsa era a que estaba falando. Esta fixena eu aí con... Non me quedou tan mal. Aparte ten a súa basita. Bueno, o problema que ten é que, claro, non ten nada de entretela e non aguanta de pé. Pero para levar no bolso é perfecta porque ao non ter entretela podese facer un gurruñito. Outra cousa que fixen foi neta ser un pouco peculiar, que o mesmo, o non ter entretela ábrese por todos lados. Aproveitando os restos de varias cousas, pois tamén fixen que está baleiro, porque a cremallera non é moi boa, é o mesmo. Este sí que lle puxen unha entretela, entón eu supoño que o poñerlle peso pois non sairán as cousas, porque a idea era que o abrir quedara moi abertiño, así estilo bandexa. E despois, isto xa o fixen hai moitos anos, esta fixera para algunha amiga tamén, que tamén está moi gastado de estar na mochila do instituto, porque isto vino a facer con 17 ou 18 anos. E tamén é a mesma... O desta bolsa foi o que me sobrou de facer estes estuches. Compraran bastante. E nada, pois aí un estuchito. Tamén intentei facer unha base aí, ten un intento de trabilla para poder pasarlle unha, pero é que me quedou tan metida para dentro, un desastriño. Pero eu sempre cosín. Eu estaba todas as tardes con as miñas tías as costureiras, as tardes do curso con unha, as tardes do verán con outra, e eu divertíame cosendo botóns e facendo bolsas. Pero moitísimas bolsas, pero bolsiñas pequenas, rollo unha bolsa que me entre unha moneda de 500 pesetas. Pois facía bolsas para moitas cousas, pero moi específicas. Eran bolsas en concreto para eso. Non podías meter outra cousa nesa bolsa porque eu cabreábame. Imaginarei unha Paula de 9 anos cabreada porque metestes, que sei, un billete de 1000 en vez de un billete de 5000, que era o que estaba pensado esa bolsa. Pois eso. Vas a ir a la quedada de domingo de Antonio? Pois o máis probable que sí. Polo menos, en principio, teño organizado o meu resto da semana para ter ese domingo pola tarde libre. Entón, pois, sí. O ano pasado ganei un premio. Este ano ganarei? Non creo. Non se ten tanta sorte 2 anos seguidos. Ainda lle dou xeito a costura, como para non darlle demasiadas costureiras na familia. Demasiadas costureiras. Eu sempre polo medio intentando aprender algo que para facer prendas non me dá, pero seime manexar con a máquina de coser, seime manexar ca tixeira, sei entender máis ou menos os patróns máis básicos de prendas, pero nunca me puxen a facer unha prenda. Pero accesorios, bolsos, carteiras, teño algunha carteira feita, pero non a teño aquí. Cosa que o mesmo, sen entretela, porque eu compraba a tela e eu, isto aguanta perfectamente. Pero non, a entretela é moi necesaria. Sobre todo para cousas que vai ter trote. É moi necesaria. Vale, pois eso, irei a quedada de domingo do Caminitin, para que non os soipades, que para os que vedes en diferido. O que pregunta Malena refírese a que Miguel Nitz, Antonio, organiza un camiño de Santiago todos os anos mesturado con calceta. Entón van facendo durante 5 días o camiño e en cada día, en cada parada, pois teñen un taller, unha charla ou que sexa. E cando chegan a Santiago, pois hai unha quedada con tecedoras da cidade, da comunidade, das persoas que se queiran achegar hasta ali, hasta esa quedada. E nesa quedada, pois, Nicole de Time Weaver organiza un bingo que ten premios, pero uns premios que podedes flipar da calidade dos premios que teñen. O ano pasado fun e tocoume, cantei liña
entre os que había que podía escoller, escollín unha blanket, unha sock blanket en Callans, que é unha cousa que nunca probara, e apetecíame probala. Entón, pois, en vez de gastar eu os cartos en comprala, pois, como tuve unha oportunidade xa de conseguila no bingo do Caminitin, pois, puiden probar. Moi interesante o de facer os calcetíns dunha blanca. Moi chulo, moi chulo. Repetireino, seguramente. Gústame a idea de que queden completamente simétricos, porque ti estás empregando o fío tecido tinguido da mesma forma. É dicir, é unha manta a doble hebra e ti vas desfacendo a manta ao mesmo tempo que vas facendo, entón está tinguido exactamente igual. Non exactamente, porque o estar un por diante ou por detrás pode coller as cores de forma diferente, pero moi bonito, quedan moi lindos. E a min, claro, o ter un pé pequeno, salenme normalmente de 100 gramos, salenme un par e un pouquiño e o suficiente de cor para o segundo. Despois teño que meter os talóns e as punteiras en contraste para que me chegue, pero con 100 gramos dame para 2 pares. Vale, pois moi ben, en Armenteira os xoves van estar a parada do Camiño de Santiago, vai ser en Armenteira e van facer unha visita. Pois moi ben, vos que podedes, aproveitade. Vale, pois creo que nada máis pola miña parte. Moitas gracias por aturarme aquí unha hora e pico. Xa non sei nin a verdade de que estiven falando durante esta hora e media. Bueno, cos 10 primeiros minutos eran de musiquita, pero ainda así estuve falando bastante anaco. Moitas grazas por acompañarme durante este último ano, moitas grazas por comentar, moitas grazas por todas as palabras de cariño que me dades. E nada, pola miña parte nada máis. Moitas gracias por estar aquí e pois seguiremos máis adiante, xa nos veremos no camiño ou no Caminitin o domingo, noutras feiras e oportunidades máis adiante, xa sexa o Foro da Lá en Lugo, o Villofest en Monforte ou onde sexa ben atoparnos neste mundo. Nada, moitas gracias por todo.